Tenemos que dar resposta a todas esas clientes. Vamos falar cunha cliente afectada polos pechos de beleza, polo peche dos centros de beleza e Donai. Será hoxe no Que Ganda Aí, con Luis Pena. Arrancamos xa o programa. Coa reixa baixada e sen ninguén detrás da porta, centos de clientes estánse a ver afectados polo peche desta clínica de estética no centro de Santiago de Compostela, pero as súas traballadoras tamén teñen moito que contar. Laura, este era o camiño que durante 10 anos facías para ir a traballar hasta que a principios deste mes todo cambiou. Sí, chegounos un correo por sorpresa dicíndonos que deixáramos de vender porque íbamos a cerrar. E Donai, é verdad que leva tempo en altibaixos, pero ahora levábamos 1 ano e medio donde unha persona collera esta empresa e as cousas iban super ben. Pillounos totalmente de sorpresa. Contame un pouquiño nestes casos para entender os clientes canto diñeiro pode chegar a perder. Pois igual hasta cerca de 1000 euros. As sesións non as van a poder realizar, claro. Non as vai a poder facer porque eso, non vai haber un servicio que podamos ofrecer. Nin outras clínicas como hai en toda España ya van poder dar o servicio porque cerra todo. Están todas na mesma situación que Santiago. Paula, hai moitos clientes que se están poñendo en contacto con vos a título personal, de desesperación, non? Sí, falaronme 2 a semana pasada para saber a ver como tiñan que facer para poder recuperar os cartos. Nós, as empleadas, non podemos devolver esos cartos, aunque veñan aos centros que como viñeron no seu día, non temos medio, nós non vamos a cobrar tampouco, porque xa non lo dixeron directamente. Eu que lles digo a todo o mundo que vayan a consumo, cas súas facturas, e eles darían unha resposta. Son para vos momentos difíciles tamén. Sí, a final son moitos anos aí. Eu levo 10 anos aí, hai clientes que me conocen de toda a vida. Intentei falar con algúns, pero a verdade é que non me sinto capaz todavía. Eu non lle fixen daño, nin eu lle estou levando nada, pero ao final sí que te sintes como un pouco en deuda porque ti eras a cara visible de eso. Moita xente confiou en ti e confía en ti, e agora da noite para a mañán desapareces. Desapareces forzadamente, porque ti non queres desaparecer. Moita xente pensa que somos nosas culpables de todo o que pasou. Non. Estamos na compañía do abogado Luis Pena e nosa compañeira Raquel Rosa. Boa tarde aos dous. Boa tarde. Claro, falamos de afectados polo peche dos centros de beleza e Donai, pero agora estamos quitando a traballadoras, que son as víctimas máis. Si, son as víctimas e, ademais, son as víctimas por 2 motivos. Primeiro, porque son un instrumento para convencer os clientes. E segundo, porque elas probablemente teñan que acudir a presentar unha demanda para poder reclamar non só parte dos seus salarios, sino tamén a indemnización que lles corresponda. É que agora elas están dando a cara, porque ti se fas unha busca da empresa, por exemplo, nas redes ou na internet, os perfis en redes desapareceron, non hai xeito de porse en contacto con eles. Entón, de algún xeito, elas, que ademais tiñan como ese compromiso moral ou humano, nestes momentos son as que están dando a cara. Sí, claro, está tamén esa parte humana, porque hai que ter en conta, como unha delas nos comentaba, que moitas destas persoas afectadas son clientela fixa que ia a facerse tratamentos que se coñecen de hai anos, falaban de 10 anos traballando nesta empresa e agora teñen elas efectivamente que dar a cara cando son outras das afectadas, porque falaban de que probablemente tampouco vayan a percibir nin os seus salarios, nin o seu finiquito, nin nada. Pois imos falar xa con esa afectada polo peche dos centros de beleza e Donai. Ela pagara un bono para un tratamento cun custo de 309 euros na clínica da Coruña. Leticia, boa tarde. Hola, buenas tardes. Claro, acabamos de escoitar incluso outras vítimas, que son as traballadoras dun centro aquí en Galicia, pero non sei como che dixeron a ti para recuperar eses cartos. Tes algunha esperanza? Pues la verdad que no. Me gustaría de alguna manera o que lo compensaran pues en algún otro centro, pero no creo que vaya a poder ser posible. Porque, ademais, existe unha circunstancia moi concreta e é que poderíamos estar a falar de moitas persoas afectadas que aínda non saben que o son, porque a maneira na que vos enterades disto é recibindo o día antes da cita que tiñades prevista e marcada, pois unha mensaxe de texto. Quero dicir, ninguén se puxo en contacto directamente con vos para darvos as explicacións pertinentes cando se fai efectivo o peche destes centros, non? Efectivamente, pues yo me enteré hace unos días por una amiga que yo de hecho había estado recomendando a mi madre y a mi hermana de que fueran porque yo estaba encantada.
y iban a ir esta semana, de hecho. Y luego mi amiga me mandó un mensaje de que habían cerrado en otro sitio y entré en internet, resulta que ya no funcionaba la aplicación, donde teníamos lo de las sesiones, los bonos que nos faltaban, ya se me hizo todo muy raro y nada, empecé a mirar y habían cerrado las clínicas, me pasé por ahí delante del sitio, estaba cerrado, un cartel allí en la puerta, para enviar un correo que mandé y nada, hasta el día anterior, tenía la cita ayer y el lunes me enviaron el mensaje de que lamentaban mucho las molestias, pero que no se podían hacer las sesiones. Nin a devolución dos cartos. Nada, por supuesto. No teu caso estamos falando dunha desas persoas que non era a primeira vez que contrataba servizos nestes centros e ata ese momento eres unha clienta contenta, quero dicir, sempre cumpriron co que che prometeran e por eso te confiache e colleche pois unha promoción deste tipo. Efectivamente, yo llevaba desde el 2024, las chicas de allí encantadoras, muy profesionales y claro, no me esperaba esto, por eso confié en ir comprando bonos, porque yo ya había comprado otros anteriores y ahora estaba próximo el verano, tenía que terminar una sesión y nada, me quedaron todas pendientes. Claro. Hice la compra por adelantado porque así ya me olvidaba el resto del año. En estos casos decíamos antes que hai un afectado inicial que é o propio cliente, o consumidor, un segundo afectado que é outra personal traballador, pero hai unha terceira consecuencia e a pregunta é obligada. ¿Estaban financiados estos bonos? En mi caso no, en mi caso lo pagué con tarjeta al momento. ¿Por qué decimos esto? Porque si os bonos están financiados é bastante probable que a entidade bancaria reclame esas cantidades económicas e que se non se pagan incluso nos inclúa nunha lista de morosos. Por iso é moi importante saber cal é a súa situación de cada unha das persoas afectadas para poder tomar unha decisión, porque os rexistros de morosos o que impiden, que parece que son inocuos, o que impiden realmente é poder pedir un préstamo, pois unha hipoteca, xa non falamos tanto, comprar un coche ou incluso mercar un frigorífico. Pero Luís, no caso de que haxa alguén que nos estea escoitando afectada por esta situación e que non como Leticia, que pagou todo por adiantado, senón que financiar o seu tratamento, que debe facer entón? Denunciar a situación pero ir pagando as mensualidades ou directamente devolver os recibos? Eu creo que devolver os recibos solamente non se debe facer, senón que hai que dar un seguimento e hai que falar con un profesional para evitar males maiores. O consello en estes casos, e dependendo de como sexa a actuación, é presentar unha denuncia no procedimento penal, nunha comisaría. Por qué? Porque se nós pagamos uns cartos, que falábamos outro día, identificábamos, pagamos uns cartos, nos din que nos van a dar un servicio, e non hai ninguna intención de darnos ese servicio, estaríamos diante dunha posible estafa. Entón non é suficiente con todas as reclamacións que están facendo na OCU, porque na OCU hai dúcias e dúcias de reclamacións por estes centros nestes momentos, e se te pos a mirar, pois van desde os 50 euros ata os 150, 300 ou máis, e moita xente dirá, eu por 50 euros non sei se me compensa. É que o problema que existe frecuentemente é que non compensa, porque para que eles se fagan frente destas cantidades económicas teñen que ter patrimonio e capital, e polo xeral este tipo de franquicias o que teñen son locales que están alugados e, por tanto, carecen de material propio. Que son moitos locais en España. Bueno, había en España, non, Raquel? A ver, imos dicir unha cousa agora que como moi bonita, pero que isto podía terse visto de algún xeito se estiveramos máis informados, porque eles en 2023 contaban, se non me engano, con 66 centros e xa nese ano comezaron a ir pechando. E xa 15 centros de toda España pecharon, e incluso en Galicia, primeiro pechou o de Vigo, a clientes dese centro foron nos derivando a outros centros de Galicia ata que finalmente chegamos a este concurso de acreedores. Leticia, agradecemos moito que falaras hoxe con nós, sobre todo porque sabemos que hai moitas máis persoas afectadas que o mellor non saben que facer, sabemos que tes poucas esperanzas, a verdade é que non nos deu tampouco moitas o noso abogado Luís Pena, pero sí insisten que se debe denunciar e nunca perder a esperanza. Hai que denunciar e hai que ser precavidos. Gracias a ti, Leticia. Moitísimas gracias. Por o problema do rexistro de morosos hai que saber exactamente cal é a situación na que estamos implicados para poder establecer unha estrategia se é preciso. A min isto como que me dá un pouco de medo, Luís, non? De ti financias algo pequeno e de súpeto todo ben para ti, es vítima, doble vítima e podes ter un problema no futuro, un pouco... Sí, eu creo que a legislación en este caso non actúa como debería actuar, porque este tipo de franquicias deberían ter algún tipo de seguro de quebra ou de algo que é similar que permitise
poderse facer fronte, porque senón vai a ser unha cantidade moi importante de afectados. Que cada vez son máis as situacións como esta, porque hai non tanto uns centros estéticos semellantes viviron unha idéntica situación, é dicir que o mellor cada vez hai máis afectados e sí que se mudan algunhas cousas neste sentido. Esperemos, fai pouco en Vigo había unhas academias por uns cursos de formación que xa está no procedimento penal porque se demostrou indiciariamente que non existía esa intención de impartir esa formación. Por lo tanto, hai que ter moito cuidado porque o primeiro afectado é o consumidor, o segundo afectado é o traballador e sempre hai que romper unha lanza por eles que non son responsables de nada, simplemente traballan a cambio de un salario e terán que acudir para poder reclamar no seu momento.